Un grupo de visitantes, a maior parte galegos, pero tamén doutras zonas de España, tiveron ocasión de meterse na pel das mariscadoras pobrenses. Esta experiencia é posible grazas ao obradoiro de marisqueo que imparte a Asociación Mar da Pobra en colaboración co Concello. Un grupo de persoas que veñen aquí á praia van a ter unha visita guiada por parte das mariscadoras que lles van a explicar en que consiste o seu traballo, pero non só de palabras, senón que tamén lles van a propoñer que proben a tirar do rastro ou a calibrar as distintas especies, que traten tamén de diferencialas. máis ben non unha visita guiada en sí, senón máis ben como unha especie de obradoiro coas mariscadoras. Ademais de aprender a distinguir entre as distintas especies de ameixa e coñecer as artes empregadas para a súa recolección, os participantes animáronse tamén a apañar marisco. Non dubidaron en meterse a auga e coller o rastro na busca da ameixa. Hai de todo, hai xente que sí que xa sabe algo, outra xente que non sabe absolutamente nada. Entonces non sabe nin que as ameixas están enterradas, algún incluso pensaba que as traía ao mar, que viñan coas olas. A resposta deles é que lle encanta, a todos lle encanta. As explicacións que lle damos, non sei se lle gustan máis ou menos, eso non o sei, porque a veces nos enrollamos como persianas, pero o que lle encanta é ir traballar, ir a remexer na area, como dixo eu. E se encontra un marisco, máis todavía. Estes obradoiros puxéronse en marcha hai xa 5 anos con grande éxito de participación. Ademais das visitas turísticas, realízanse tamén actividades cos escolares para dar coñecer e poñer en valor a profesión das mariscadoras. Ten aceptación e ademais o feedback que temos desde o Departamento de Turismo sempre é moi positivo, porque ao final a xente acabase dando conta e dándolle valor a un traballo e dáselle tamén moita visibilidade a todo este traballo que ademais en casi todos os casos está levado a cabo por mulleres. Pois valorámoslo super ben, moi positivamente, porque a xente, a min encanta o meu traballo, non? Me encanta enseñalo, e vexo que a xente que lle gusta e o valoran máis, entonces a nos encántanos.